ver quién deja. Pero bueno, mal deja. Pero bueno, mal, pero bueno. Volvemos a ver. Había por ahí una exclusión. Yeah.
a ti te estás mirando, también te estás dudando. A ti te estás mirando, también. Que faltan saqueo en países de América Latina, o seu negocio, o seu novo negocio.
como Silmán, Castro, Valdivia, Centralia, Energía, presuntamente relacionados con asesinato de un dirigente indígena de Guatemala. Y ante esta situación... contratos, máis da mitad da plantilla. Para atendernos, vótanos a 41 das que vimos dende fai moitos anos traballando na empresa. Moitas de nós empregámonos o mesmo rematar na escola, 14, 15 anos, e agora estamos a meirande parte en idades que superan os 50 anos, e todas, independentemente da nosa idade, sin perspectivas laborais. A causa dos despidos non ven derivada exactamente da perda de valor da empresa, nin das prendas que confeccionan, sino que o que se pretende é gañar máis, é dicir, amosa a avaricia dun empresario a que non lle importan as consecuencias persoais derivadas desta medida. Seremos os danos colaterais do seu proceso de enriquecemento. Busca esa ganancia a calquer custo, aínda que isto implique deixar no paro 41 familias. Movémonos nun sector, o textil, no que os verdadeiros piratas internacionais están a facer o seu agosto. Non lles importa a explotación bestial a que están a someter a traballadoras en países tan lonxe de noso como China, India, etc. Con tal de ingresar os dividendos pertinentes. Neste sentido, non trasladan ao consumo estes aforros ou abaratamentos. As prendas textís cada día son máis caras, mentre que a súa manufactura cada día máis barata. As traballadoras de Maceco estamos en contra da deslocalización e súa contratación do traballo en peores condicións as que xa precarias e miserables que temos nós. E rexeitamos enerxicamente que se leve a producción fora, si tan sequera manter aquí os postos de traballo. Rexeitamos este inxusto despedimento de traballadoras nunha comarca xa líder na destrución de emprego, especialmente feminino, consecuencia das reformas laborais e das políticas feitas ao servicio do capital. A pretensión da empresa non é só despedirnos, sino facelo de xeito que este despedimento lle saia barato e por riba a cargo da administración. Fai xa 6 anos intentou, non quixo despedir a mitad da plantilla e gracias a loito das traballadoras conseguimos parar o ERE, tanto na Consellería de Traballo, que era o que tiña que autorizalo, como despois no contencioso administrativo. Mas nesta ocasión, que a reforma laboral aprobada polo goberno ten o máis fácil, por non siquiera o ten que aprobar a Consellería, sino que é a propia empresa quen decide. E por ir os traballadores de Maceco estamos a movilizarnos na defensa dos postos de traballo en contra da reforma laboral que nos esclaviza e nos fai pagar as traballadoras a crisis que non provocamos. A día de hoxe estamos despedidas, pero non hundidas, queren se decir, non seguiremos loitando polos postos de traballo e agora toca loitar, pois nos xulgamos. Mercado e capital, alianza criminal. Corralito para Méndez, mate, lile, lile, lile. Corralito para Feijó, mate, lile.